consideramos que esta ley é a destrucción masiva da nosa sanidade pública, non debera de ofender a ninguén ni unha posición política. Eu, si quere, outro día debatimos o señor Stalin, pero que aquí estamos falando da lei de garantías sanitarias, non sei. Silencio, por favor. Una vez entrado el debate. Silencio, por favor, señora Soler. No, señora Soler, de verdad, que continuamente. Continúe, por favor. Ben, o señor Santalices facía referencia a algo que eu nomeei durante, creo que o pasado pleno, un debate que tivemos aquí. E evidentemente eu reitero que son vostedes herdeiros da política de Thatcher e Reagan, que chegaron ao goberno. A mellor a vostede non lle gusta, sei que hai persoas dos seus partidos que lle gustan, dende logo a señora Aguirre lle encanta que a comparen coa señora Thatcher. E en canto chegaron ao poder, tras a crise capitalista do petróleo, iniciaron a privatización do sistema sanitario. Eu comentei aquí en algún dos plenos pasados que publicaron, a señora Thatcher publicou o seu libro branco da sanidade que se chama Traballando para os Pacientes, onde se iniciaba a separación entre a financiación e a provisión da asistencia sanitaria e ademais a súa privatización, separándoa por partes, por servicios e privatizando pouco a pouco. O dixen outro día, e o reitero aquí, vostedes, máis de dúas décadas despois, tres décadas despois, están seguindo o dedillo as políticas neoliberais destes gobernos da señora Thatcher e do señor Reagan, por lo tanto, non sei de que se extrañen. E dixo o señor Santalices que pretendía con esta lei botar fora do debate as esperas cirúrxicas e as esperas para as consultas. E se atreveu a dicir que para 2014 as listas de espera pasarían a segundo plano. A mí me parece unha auténtica barbaridade. Probablemente vostedes consideren que as listas de espera pasan a segundo plano porque evidentemente é a sanidade privada que vai absorber o grosso de pacientes que vostedes llevan a derivar. Pero iso non significa que vayan sair do debate. E máis, probablemente teñamos que traer a esta Cámara moitísimas veces máis a privatización encuberta da sanidade. Falou vostede do sistema universalista nunha clase de historia que nos deu aquí e a mí me choca bastante porque vostede na ponencia de Lei de Garantías dixo que a sanidade nunca fora universal e tamén falou das prioridades que había para as intervencións cirúrxicas e dixo que estaban mal feitas e dixo aquí fai un rato unha cousa moi grave. Dixo vostede que había pacientes agardando 180 días ou máis de 180 días con risco de morte. Está dicindo ou dixo vostede que ata agora este goberno deixaba morrer as pacientes do Servizo Galego de Saúde na espera. E iso que dixo, eu sinceramente me parece unha auténtica barbaridade dita por un voceiro de sanidade dun grupo parlamentario, espero que vostede se desdiga aquí. Por certo, respecto á segunda opinión, sí que é certo que ampliaron aos cancros de pel, eu o recoñecín na comisión, pero non por motu propio, sino porque yo propuso un sindicato sanitario nunha emenda ou anteproxecto de lei. Sin embargo, nas enfermidades hereditarias, no caso da elección ou do consentimento, tome en consideración da opinión dos menores, a partir de 12 anos, sí que recortan vostedes eses dereitos. O desgranei na miña anterior intervención, non poden vir aquí a dicir que se amplían dereitos cando realmente o que é esta lei é unha amalgama, un refundimento, un refrito de textos legais, de dereitos xa contidos en decretos, en leis e en ordenamentos, para tapar o importante desta lei e encubrir o importante que é a privatización da nosa sanidade. Por certo, o que se coloca no centro da atención non é, ou no centro do sistema, non é o paciente, é evidentemente a sanidade privada. O debate non remata aquí, hoxe se aproba a lei, pero evidentemente imos estar vixiantes e imos traer continuamente o debate da privatización sanitaria a esta Cámara. E obviamente o 9 de decembro apoiaremos a folga das traballadoras e traballadores da sanidade pública, estaremos onde temos que estar, con eles na rúa. Moitas gracias.